O italiano Fabio Riaudo, vencedor do Premio Atlante do Gravador, houbo unha alta participación xa que concorreron máis de 130 artistas de 13 países. O Museo do Gravado de Artes, que está en plena celebración do seu 25 aniversario, deu a coñecer esta fin de semana o vencedor do seu prestixioso Premio Atlante do Gravado. Trátase dun certame consolidado que cumpre xa a súa 17ª edición, en o que a calidade volveu a ser elevada. O xurado, formado por Soledad Penalta, Carmen Hermo, Isabel Pintado, Alfonso Costa, Juan Monterroso, José Manuel López Vázquez e José Daniel Buján, anunciou o seu fallo. Temos máis de 139 participantes, 203 obras pertenecentes a uns 13 países diferentes, como, por exemplo, Macedonia, Turquía, Ucraína, Tailandia, Perú, Polonia, México... Moi variado. Un paso máis na internacionalización do certame. Parece que empezan a participar outro tipo de países tamén. Sempre participaban moito país do leste, pero agora, pois, incluso de América tamén hai moitos, sí. A Concelleira de Cultura de Ribeira, Ana Barreiro, puxo en valor este premio e agradeceu o labor do xurado, esencial para avaliar as obras participantes e elixir as gañadoras. Vamos a decir os premiados. En primeiro lugar, o Premio Atlante. Agradecemos a todo o mundo, tanto ao xurado, como dixen anteriormente, como a todos aqueles que se presentaron, que cada día e cada ano o museo está tendo máis proxección a nivel internacional e iso para nós é un orgullo, unha satisfacción, como decimos sempre, dunha parroquia eminentemente rural que teña esta proxección é moi importante para o concello. O galardón máis destacado, o Premio Atlante Ramiro Carregal Rei, dotado de 5.000 euros, foi para o italiano Fabio Riaudo, con encontro sexto. O Pilar Sebane Sánchez, de 2.500 euros, recalou en Polonia, concretamente na artista Anna Trojanowska. Os dous premios Concello de Ribeira, tamén de 2.500 euros cada un, foron para Marina Lucenti, de Madrid, e Vittorio Ventulori, de Italia. O premio Atlante con Galsa, dotado de 2.500 euros, quedou tamén en España ao conseguilo María García Pastor, de Madrid. Manuel Lareo, de Pontevedra, fíxose co premio Galicia Pedras de Santiago e cos seus 2.500 euros, mentres que Kawintra, de Tailandia, gañou o Manuel Ayaso aos menores de 25 anos, dotado de 2.000 euros. Seleccionáronse tamén 35 gravados que se exporán na Sala Cero do Mugart, conxuntamente cos premiados e os finalistas próximamente.